abrazo a Ofrenda Floral, que este ano ofertan, dan ofrenda a Asociación de Veciños de Guillarei, a Comunidade de Montes de Guillarei, a Mancomunidade de Montes do Valmiñor, a Confederación Galega de Asociación de Veciños de José de Castro e a Asociación Galega de Comunidade de Montes. Pero antes, gustaríame chamar a Trillo, que nos leera un poema, que seguramente con palabras... que seguramente con palabras máis sinxelas ven a dicir o que quixemos dicir neste acto todos os que intervimos. Bos días, gracias por concederme o micro. O que debía dicir, xa está todo dito, sabemos que hubo unha concentración aquí de Labregos, que morreron as tres personas xa mencionadas, e eu, pois, dunha forma máis sinxela, porque un escritor xa fallecido, que era de Goián, Eliseo Alonso, encomendoume nunha ocasión, e eu aceitei con moito orgullo, que me preocupara da letra pequena do aquí acontecido. E así o fixo, porque a letra grande xa se sabe nos libros, nos historiadores, todo eso está ben. Entón, o que vou dicir, dice así: un día como doxe, o 25 de novembro, pero do ano 1922, pasou algo aquí que ninguén esqueceu o que aquí aconteceu. Os nosos vellos contaban o aquí acontecido. Alguns contaban a verdade, pero outros con medo contaban algo parecido. O que foi misticuloso, tanto escabichare e tanto escabichare, terminou por saber a verdade. Unha concentración de labregos aquí se concentraron para reclamar os frutos das terras que traballaban. Viñeron desde o Morrazo, Valmiñor, Lavadores, do Louriño, tamén viñeron do Pararanta e máis do Baixo Miño. Todo parecía unha festa o que aquí estaba a pasar, pero cando viñeron os tiros non houve máis remedio que escapar. Se vivira unha persoa que era daqui deste barrio, atestiguaría as palabras, a pesar de que se vivira hoxe tiña 123 anos, explicaría as palabras dun ser que se estaba agonizando. Dicía a coitada Cándida: escapade, compañeiros, escapade, e que Deus vos bendiga, que eu pa min xa teño, e máis pa que arreo na barriga. Que tristura escoitar estas palabras dun ser que agonizaba, que era unha muller, despois de loitar por algo tan xusto que levaron a morte tan cruel. Pasaron 88 anos, 32.120 horas, perdón, 120 noites, 32.120 días. Ainda temos as cicatrices daquelas malditas feridas. Aquí parecía todo xeitoso, parecía todo de maravilla. Pasaron os anos, pasaron os días. Quedeime agora en blanco. Non quería sacar a chuleta, pero quedeime en blanco. Pero non teño máis remedio que sacarla. É normal que quedara en blanco, porque o borrador que nos fixen onte, pasaron eses días todos, pasaron as agonías de Cándida, mandou escapar a xente que pele xa tiña e máis para que non, máis para que levaba na barriga. O día 29 as campás xa non tocaban a rebata, as campás tocaban a loita, as campás tocaban a tristura, tocaban a Modiño, non só as de Pazo de Reis, tamén as de Soutelo e máis as de Modiño. Os foros non se pagaron máis, porque ganamos a guerra, gracias a labregos que aquí se xuntaron, gracias a unión que tiñan por defender a terra. Agora temos unha deuda por haber perdido unha batalla que lle custou a vida a tres homens e unha muller preñada.
temos unha cousa que dicir, que a xente que aquí estaba presenciou a morte de tres persoas que viñan a apagar un fogo, e o fogo quedou apagado dunha maneira que non debeu ser, porque foi coa sangre de tres persoas e dunha cuarta que non deixaron nacer. A deuda que aquí nos quedou a debemos ter presente, que cada ano que pasa unha ofrenda floral a que temos que facer. Moitas gracias. Ahora sí, se me permitires, o ano pasado, cando vexí aquí de recitar un poema que estaba un pouco máis axeitada cada este ano, houve un señor que me felicitou e díxome: jefe, te felicito porque falaches pouco pero deixeches todo, menos, pues, si está aí que me faz unha señal, menos unha cousa que tiñas que dicir co que fixo Pedro Estaba, que foi que ano de inimitou. E, efectivamente, foi que ano inimitou. Se está aí, vou dicir, así non lhe digo a alguén que non sepa: José Delmiro Ucha Esteves, pagado polo escultor Camilo Nogueira, vivo aquí a facer o pedestal, ganando os seus cartiños. Pero no ano 36, Edelmiro vivo aquí tamén a facer os buracos, pero diante dun trabuco ou dunha escopeta. E como todo, e como todo que estamos facendo aquí parece que é un poquinho lastimoso, se me permitides, vou a dicirvos algo relacionado cos pobres, cos traballadores, cos que temos que pagar sempre e nunca temos que cobrar. E eu chamolle, hai quen lle chama mandamientos, ou chamolle sacramentos, eu chamolle sacrificios. E os sacrificios dos pobres son cinco. O sacrificio primeiro é andar polo mundo adiante rabioso por dinheiro. O sacrificio segundo é comer o caldo segundo. O sacrificio terceiro é nin comer carne de vaca nin de carneiro. O cuarto sacrificio, o sacrificio cuarto, é andar máis vacíos que fartos. E o sacrificio quinto é nin beber viño blanco nin tinto. Estes cinco mandamientos encerras en dous: matar pulgas e piollos e morrer pola fe de Dios.